San Mamede de Momán, en Xermade, conmemoraba este martes o Día da Restauración da Memoria Lingüística de Galicia. Á entrada do cemiterio descubriuse unha placa con estas verbas labradas na pedra que simbolizan o espírito da celebración, na memoria de todas as persoas que xacen aquí, porque grazas a elas, Galicia segue a ter cultura e lingua de seu. Un acto inédito na comarca da Terra Chá que promoveu a Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística en colaboración co Concello de Xermade e a UNED Senior. O alcalde xermadés xunto ao delegado do Goberno e o alcalde de Muras e as representantes das entidades organizadoras compartiron coa veciñanza a celebración na que se homenaxeou a Jesús Paz, insigne fregués cuxa lápida foi sustituída por outra con epitafio en galego.